que contes do revés. O que ten principio tamén ten final. 1, 2, 3, na cabeza ata os pés. Sobe un formiguiño que me senta ben. 1, 2, 3, deixa todo e ben. Non penses en nada, o momento é. Hoxe levo toda a música completa. De cantar non vou parar. Encho a boca cun berro de festa, porque ven o San Xoán. Novos pés bailando nos camiños, asubíos sen parar. Vexo a luz do sol na miña cara, porque ven o verán. Ben, 3, 4, 5, 6. Fala alto, fala forte, pero non fales a vez. Ben, 7, 8, 9, 10. Vivo rima desde Vigo ata Serra do Courel. E ben, sen vergoña, sen complexo, saca o mellor que tes. Ben, disco en xerre ben. Unha cousa que te move, que te fai estremecer. Xa se ve, San Xoán e cacharelas, hoxe brincarei. 1, 2, 3, fora meigas dunha vez. Con pan e unha sardiña ao San Xoán irei. 1, 2, 3, as mans abertas vou bater. Saúdos meus amigos de 50 ou 100. 1, 2, 3, escribo nun papel palabras de cariño